Hola, boas tardes. Pasaremos á presentación dos equipos. Por parte do Ponteareas, co número 1, María Paula Martín. Co número 5, Rocío Ortega. Co 18, Aldara Pérez. Co 22, Aitana Melón. Co 28, Priscila Videla. Co 32, Guadalupe Donoso. E co 7, Dulce Elena. E co Raxoi, co número 10, Sara Canaval. Co número 5, Nayara Bamonde. Co número 7, Cami Venegas. Co número 9, Uxía Fuentes. Co número 12, Lara Yáñez. Co número 18, Mili Akraken Carrera. Co número 21, Lucía Yáñez. Co número 26, Noa Super Mini Funes. Co número 78, Noa Araña Negra Noa Cotelo. E co número 27, Inés Temprano. O árbitro será Carlos Chouciño.
Moi boas tardes, benvidos á 10ª xornada da OK Liga Bronce. Boas noites, Gael. Boas noites, hoxe aquí no pabellón de Vite para observar este partido entre dous equipos galegos. Un pouco... Hola. Bos días. Hostia, espera, que aquí está. Aquí hai que subirlo, non, joder, si non. É que saiu de escoitar. Claro, non te escoito nin a ti nin... No. Hola, hola, hola. ¿Qué has dicho, colla? Guay. Hola, hola, hola. Hola, hola. Hola, hola. ¿En YouTube se escucha? Sí. Posesión para o Ponteareas con número 5. A Rocío Ortega, corta Cami Venegas. Cami Venegas busca unha compañeira. Para Mili para Lucía. Lucía media pista para Lara. Bueno, que partido esperas hoxe, Gael? Bueno, estamos vendo que quizás partidos de dous equipos bastante distintos na tabla. Eu creo que cada un vai intentar xogar o seu partido pois cas súas bazas, non? Observamos agora ao principio do partido quizá unha defensa máis zonal por parte das xogadoras visitantes. Ollo agora contra que buscaba esa parada. Como decía, unha defensa máis zonal quizás para non ter tanto ese desgaste físico, porque quizás si que as xogadoras locais poden ter unha maior resistencia. Máis despliegue, non? Tamén son menos. Claro. A Ponteareas ten unha palantilla bastante máis curta. Claro. Entón quizás sí que están intentando xogar a súa baza con unha defensa máis zonal
E o Raxoi, pois, a ver como se ve capaz de atacar esa defensa, quizá un pouco máis anómala do normal, que non é o costume de ver nesta liga, non? E vemos que tamén o Raxoi lle costa este tipo de defensa. Xa vimos o partido contra o Traviesas, que lle costou horrores facerlles un gol tamén polo día que tuvo a porteira do Traviesas aquel día, pero tamén plantexaron unha defensa parecida, moi zonal, moi cerradiños atrás, un 4 altura, con súas dianteiras a altura da área, da línea da área, parte superior da área. Temos o primeiro gol de Lucía Yáñez. Bo gol pola banda dereita, sorprendiu xa o primeiro pau a gardameta do equipo visitante no día de hoxe, xa no minuto 21. Tamén creo que se beneficiou de que a portería estaba algo movida, e abriu o ángulo. Pode ser que viña descolocada a xogada e… Sí. Agora posesión posesión rápida que perde a bola o Ponteareas. Busca pase rápido Lucía para Cami. Fondo de pista. Outra vez plantexa un hockey máis de control de bola o Raxoi. Sí, quizás está intentando levar a bola máis cara ao fondo para… E cando está aí presionar máis aí ao fondo na valla, pero sí que é certo que o Raxoi ten que intentar sacar a bola e quizás están moi encerradas atrás, buscar algún chut que poida permitir crear peligro, non? E abrir esa defensa para cando salgan a tapar ese tiro, non? Abrir esa defensa e polo menos un amague para facilitar tamén pase o mismo tiro. Aí vai outro tiro de Lucía para Copeito, a porteira do Ponteareas Dulce, e de novo bola por Raxoi. Xoga a Mili Carreira pola banda esquerda para Lara, que devolve e internas na área de castigo. Mili buscando de novo a súa compañeira, pero recupera de novo o Ponteareas. Sácase a bola de diante a xogadora do Ponteareas, recupera o Raxoi, non lle dura nada a bola a xogadoras visitantes. Agora recupera a bola Guadalupe Donoso, tira e intercepta ese tiro Cami Venegas, que busca unha compañeira para ese contragolpe, para un poquinho para Mili fixo o tiro e parou a porteira Dulce. Como diste, quizás sí que esa defensa zonal o que van buscar é quizás xogar as contras, porque estamos vendo, como diste, que a posesión é nula por parte do Ponteareas. Está xogando moi cerradiña e cando recupera a bola non ten case tempo para subir a bola, que xa recupera a posesión o Raxoi. Polo tanto, quizás sí que vai intentar xogar un pouco máis ao contragolpe para intentar sorprender ao Raxoi nalgúna xogada que quizás non se atopen ben posicionadas. Tamén penso que é unha táctica moi inteligente por parte do Ponteareas, porque creo que hai bastante diferencia técnica e física por parte das xogadoras dun e outro equipo. Entonces, pues, canto máis cerradiño, menos desgaste físico vas a ter. Bueno, porque sí que tens que ter unha intensidade defensiva aos 20, aos 40 minutos os 50 minutos do partido, que son moi difícil de podes aguantar 10-15 minutos, pero ao final é moi difícil manter esa concentración tamén. Si sobre todo a plantilla bastante reducida e, como dicías ti, esa diferencia, pois o Raxoi ven de xogar a temporada pasada en OK Liga e que irás ou non, pois ven desa inercia de xogo e o nivel pode ser bastante superior nese ámbito, non? E hoxe o Raxoi tamén recupera, creo que hoxe o día que redebuta en OK Liga Plata, Inés Temprano, que estuvo con unha lesión bastante longa dun xeonllo, e estivo facendo unha pretemporada para ela sola durante estes 2 últimos meses que a veíamos entrenando aquí en Vite, e hoxe creo que a ver se Luís pode dar algunha oportunidade, que seguramente según como se vaya o partido, pois seguramente pois de algúns minutiños, non? Si quizá hoxe o partido se vai, se pon de cara ao Raxoi, pode chegar eses primeiros minutos da tempada para a xogadora que debutou xa ano pasado no Cambre, en OK Liga Plata. Xa xogara no Raxoi, fai 2 temporadas. Tamén en Plata, non? Tamén en Plata. E deixou o Cambre o ano pasado para virse este ano, mas chegou cunha lesión, como decías ti, grave, que a ver se hoxe debuta, non? Eso esperamos todos, porque será boa señal para ela e tamén porque o partido pois pode dar esa para nós, para o equipo, para o Raxoi, será boa señal, porque eso quere decir que o partido vai bastante con un resultado bastante holgado para poder darlle minutos a Inés.
Bueno, primeiro tempo mortos, non sei quen o pediu, supoño que o Ponteareas para retocar un poquinho esa defensa. A subir un pouco a autoestima despois este gol encaixado un pouco nos primeiros minutos do partido, que quizás buscaba intentar aguantar un pouco máis co resultado 0-0, sacar unha contra, e xa este gol a 5 minutiños do comezo pode baixarlles un pouco a moral, non? Teñen que seguir co seu plan de xogo e con esa intensidade, o que é importante non perder a intensidade para que non se caigan un gol tras outro despois, porque é complicado. O que sí que me parece que solo viñeron con un cambio, viñeron con 2 porteiras e 5 xogadoras de campo, entonces, bueno, claro, que así é difícil manter. Sí, xa entre quizás o nivel físico entre xogadoras de ambos os equipos, tendo un banquillo tan corto, pois ao final é moi complicado. É moi complicado e a baza que están xogando pode ser a idónea para este tipo de partidos. Xogando tras portería, Ponteareas pelexando a bola Aldara Pérez, que a perdeu e recuperou rápido Raxoi, que intenta salir o contragolpe con Lara Yáñez picando a bola. Que boa xogada de Lara. Coincidiu a bola quizá nesa bola do guante esquerdo do porteiro, pero xogada con moito perigo por parte do Raxoi. Entra Mili, velocidade por a banda Cuchara e vai a bola por detrás da portería. Será Bullying. Xogárase no fondo dereito da área de castigo parte do Ponteareas. Sale Cami, entra Nayara Bamonde, unha xogadora especialista en eses rechaces na área, que penso que vai ser importante, porque eu penso que é o seu partido para que o Raxoi tire a media distancia e pode haber moitos rechaces soltos da porteira ou bolas perdidas, e esa especialidade de Nayara tocar esas bolas. Sí, sobre todo esos chuts quizá máis leixanos de desviar un pouco a bola ou non deixar ver a porteira, que pode marcar a diferencia entre que entra ou non. Mili, tiro, dispara e para de novo a porteira Ponteareas. Pito árbitro, falta do Raxoi. Mili reíase porque non entendía moi ben ese tipo de acción, e todavía tampouco sei moi ben o que pitou. Pouco de incertidume agora. Sí, que é verdad que non sei de que veu. Vai ser o voleibol Ponteareas, sí. De distancia Cristina Videla, bola para a xogadora Guadalupe. Guadalupe descarga, perde a bola. Emili recupera, busca unha compañeira, pero parece que vai ter polo tiro. Arrastra de Cuchara e para de novo. Era un tiro moi centrado, para de novo Dulce. Intentaba salir rápido contragolpe, pero non lle dura nada a bola. Non lle dura a bola. Intenta facer contragolpes moi directos, case sen pases. Sí. A xogadora que rouba xa case a que define na portería contraria. Ou ter unha xogadora descolgada, dar o pase, recuperar a bola e dar o pase largo para coller un contra un ou algo así, porque sen moi pouca combinación entre elas, porque non o permite tampouco o Raxoi. No. Xogara Lucía no centro da pista de Vite, internándose xunto a Nayara Bamón. Casi engancha aí Nayara ese pase de Lucía. A xogada agora buscando esa relación entre estas dúas compañeras que xa xogaron xuntas no Liceo tamén, e que agora xa levan un par de anos xogando xuntas no Raxoi. Xoga polo fondo outra vez, consegue sacar a bola para fora con dificultades, recupera rápido Raxoi e xa entabla de novo a posesión. Sube Lara a bola, quiebra, busca xogada individual, tiro desviado, recupera de novo la misma, atrasa para Nayara para Lucía. Lucía busca unha alternativa atrás para su hermana Lara. Lara, fondo de pista para Nay. Nay de nuevo para Lara. Entra, busca paso en velocidad de renovo para Dulce. Y sale en velocidad de Ponteareas.
Estamos vendo bastante segura tamén a porteira, a Dulce, baixos paus. Permitiu ese primeiro tanto, primeiros minutos, pero despois deste bombardeo constante do Raxoi está tendo esa mandura que está evitando por agora maiores problemas nesta portería, non? Sí, de momento está tirando bastante centrado o Raxoi, non está buscando colocacións, está intentando quentar a porteira e a ver, si que sí que un porteiro como empece ben, despois é moi complicado. Si ao final con estes chutes con mellor empeza a coller confianza, despois creces cada vez máis. Hai porteiros que o mesmo porteiro en dous partidos diferentes, pois cando penso que ten moito que influe moito o estado de ánimo de como lle empezan o partido e tal, porque si de verdade que cando collen disparo cuchara de Buduro de Mili desviado, sí que collen confianza. Despois hai porteiros que é moi complicado meterlles goles en outro partido con tiros totalmente moito máis asequibles, pois sí que suelen cometer máis erros. Buscaba rápido esa contra. Perdeu aí a bola Mili, non pudo controlar ben Aldara. Pero son esas ocasións as que busca o Ponteareas para quizás facer un pouco de daño, esos xustos pequenos detalles, pequenos fallos que poida cometer o Raxoi para aproveitarse deles e intentar crear o máximo peligro posible. Sí, son cousiñas que che poden, ao final, podenche complicar o partido, que metan así un gol así, unha contra así, con un erro individual e despois con vaya pelotazo que se acaba de levar ahora a Priscila, estáse doendo do xeonllo. O reverso, a transportería de Lara tras o irmán que buscaba esa bola interna para Nayara que é o que busca esta xogadora, de tocar aí as bolas na área, crea moito peligro. As bolas que pasan aí alrededor dela. É increíble a facilidade que ten o de facerse o sitio na área e de poder sempre tocar algún. Ben de familia, xa o seu irmán tamén no Dominicos ten un perfil moi semellante, debe ser de familia, que ambos os dous teñen unha facilidade co gol moi clara. E golín. Tempo morto, solicitado. Pois que en canto Carlos Chulciño nos diga. Gol o equipo visitante. Vemos a Luis Aceituno tamén bastante activo. Parece que non está acabando de convencer este inicio de partido, pois está aí dando explicacións as xogadoras. E vemos tamén no equipo visitante as indicacións por parte do seu propio entrenador e, como decíamos antes, esas 5 xogadores de campo que fai que o partido para elas pois se complica un pouco máis no ámbito máis físico, non? Sí, que é moi difícil aguantar 50 minutos contra o Raxoi con xente bastante bregada en Plata e en Liga Iberdrola. O nivel físico tense que notar. Igual ahora os primeiros minutos sí que poden aguantar, pero penso que na segunda parte van a sufrir o Ponteareas. Ese sería o plan de partido seguramente que tamén ten Luis. Si quizás agora, non, que está máis fresca, sacándose o terreo de xogo, pois ao final aguantan, teñen físicamente están ben, pero co paso do tempo, coas galopadas que vayan exercendo pouco a pouco, o nivel vai. O Raxoi intentará mover moito a bola para descolocar esta defensa. E supoño que ese é o plan de partido de Luis. Desde nesta categoría o Raxoi sí que é un equipo moi dominante coa bola, inda que non materializa todas as ocasións que lle gustaría probablemente, pero sí que é un equipo moi dominante con casi todos os partidos, incluso con Marineda, que o tiro de Mili a media distancia, incluso co Marineda, que o líder, que ten moita xogadora de moito nivel, tamén o partido foi de tú a tú e non se veu abaixo. O Raxoi va a defender, sempre estuvo plantando cara, planteando un hockey control e un hockey moi ofensivo. Sí. Quizá pode ser tamén un partido
para dar minutos a esas persoas que quizá non teñen tanto protagonismo, non? No equipo do Raxoi, xogadoras con menos experiencia no equipo ou que dotan de menos minutos nesta tempada, que poidan aproveitar partidos como estes para coller confianza e ir medrando pouco a pouco. Sí, é importante que no a Uxía pois vayan collendo minutillos nesta categoría. E bueno, pues sempre experiencia, non é o mesmo xogar nunha senior autonómica que unha liga nacional, e sempre che dá tablas para despois xogar con máis confianza. Retomará a bola o equipo local. Pondrá en xogo as dúas irmáns Yáñez ao bordo, ao carón na liña branca que delimita a área do Ponteareas. Ese chut de Mili Carrera que non encontrou portería e que xa recupera rápido a bola para seguir xogando esta posesión larga, máis posicional do Raxoi. Xoga agora Lara, ese chut de novo buscando quizás xogadas máis a media distancia, non tan de lonxe, pero sí máis chuts. Falta agora de porteiro por sacar o stick da área, sentarlle a bola. Mais, como decías, o máis chuts desde máis lonxe, non? Volve Camila ao terreo de xogo, sae a capitana Lucía. Lara atrasa para Mili cruza a pista, tirará desde medio de campo. Está aí Nayara para ese rexeite que non entrou por pouquiño para unha porteira. De novo outra vez Mili, que non fai prisioneros. Cando ve opción de tiro non o pensa moito, ten un tiro bastante duro. Aí pasou a bola por diante a Lara para Mili cruzando a pista. Perde a bola Raxoi, recupera a xogadora 32, Guadalupe. Perde a bola diante de Nais, recupera de novo Ponteareas. Xoga agora Aldara. Se chut hacia Sara Canaval, a porteira que disputa hoxe por parte do Raxoi. Recupera a bola Ponteareas, que parece que quere ter algunha xogada tamén de perigo para decir que tamén está aquí no partido, non? Que non é só o Raxoi o que está hoxe na pista e queren marcar tamén algunha xogada de perigo. Fai bastante alternancia tamén na portería, Luis. Está confiando nas dúas porteiros, tanto en Noa como en Sara. Bueno, a min tamén me gustan as dúas, sinceramente. Son dúas, penso que son dúas porteirazas. Sí, son dos porteiras con moita seguridade baixo os paus que aportan a Luís. Eu creo que está facendo unha rotación bastante periódica e dando oportunidade a ambas porteiras para gañar experiencia. Tuvo aí punto de coller ese rexeite Mili Carrera e meterla dentro da portería ao tiro de Cami Venegas. Recupera de novo Cami Venegas, Cami para Lara. Lara intenta internarse, pase a Mili que non pode controlar con facilidade. Pase para Cami de novo. E ahora sí que contra, sí. Sí, ahora sí que o Raxoi está xa apretando o acelerador, queren distanciarse no marcador, presionan aí. Falta do Raxoi. Sí, buscaba esa xogada máis individual aí, esa bola entre as pernas, intentando sair da presión de dúas xogadores do Raxoi, non conseguiu, pero obteu a falta, non? Entón non está todo perdido aínda. Si, non foi un mal saldo nesa xogada para o equipo visitante. Ahora o Raxoi parece que nestas últimas dúas xogadas ten un poquinho máis de intensidade, sobre todo no ataque, tanto na defensa e nesa versión defensiva, para que lle dure menos todavía a bola a Ponteareas. Atención a Priscila diante de Mili pasa para Guadalupe solta a bola para Rocío. De novo a xogadora Priscila perde a bola diante de Cami, que non se pode controlar con claridade. Perde de novo a bola, pero recupera rápido o Raxoi, non dá chance casi a... No, claro, en canto perde o Raxoi está unha presión totalmente asfixiante. Fondo de pista para Nai, busca filtrar un pase, pasa por detrás da portería Lucía trasará a bola para Mili internase pola banda,
por detrás da portería, intentar a xogada esa Pasmona. Pasmona, nos meus tempos chamábase Pailán, Pasmona. agora chamase Pailán. Vale, tamén, sí, tes razón. Ambas as dúas, eu creo que… Tens razón. E en castelán? Non sei. Tempo morto de novo solicitado polo equipo visitante para darlle un respiro ás súas xogadoras que collan aire e agua. Está falando o árbitro coa porteira, non sei que… Parece que esa xogada ahora última que tocou a bola aí fora non estaba de acordo mellor. Pero vemos aí ambos os dous conversando durante este tempo morto, no que ambos entrenadores siguen aí con bastante insistencia dando as súas indicacións. Aceituno tamén aí que parece que non está acabando de… Non lle cabe de gustar, Non se lleve de todo cómodo no partido e obviamente tamén o entrenador de Ponteareas buscando acercarse un goliño solo por agora. Non é unha diferencia demasiado abultada, Está… A diferencia no marcador penso que non é a mesma que hai en teoría na calidade dos dous equipos, Pero bueno, hai que demostralo sobre o parqué. Sí, eu creo que ademais tamén na pista está dominando o Raxoi, que non acaba de materializar, digamos. E iso é o que está buscando Ponteareas, intentar aí dormir o partido, digamos, que xogue sin anotar e sacar aí unha xogada de peligro que poida poñer isto patas arriba. Bola para Lucía. Busca compañeira para atrás para Emilio, seguro de vida. Tárnase pola banda, por detrás da portería intenta un feio quiebro. De novo atrasará probablemente a bola para Nai. Nai apóyase como unha boia de balonmano. Mili dispara Lucía. Pon o guante sen dificultade Dulce. De novo bola para Mili que busca disparo. Disparo duro, Sí, disparo que se encontrou aí na manopla, pero como collese outra dirección, ese disparo iba contundente e con unha clara intención. Nai buscará moi ben ese disparo rápido sin poder cargar moito o pau, pero a escupida rápida aí, non? Agora o Ponteareas parece que ten un pouco de posesión agora. Un segundiños de gloria está obtendo agora para intentar xerar unha xogada con un pouco máis de ritmo de bola, xogando ainda así moi lonxe da portería de Sara Canaval, e tan pronto parece que se queden internar un pouco hacia ela, xa a presión do Raxoi volvese abafante. Se non chegan aos 3/4 do campo do Raxoi, costalles moitísimo. Recupera Raxoi para Lucía, para Nai para Cami. Cami Cuchara, impacta a bola nunha xogadora do Ponteareas. Recupera Raxoi, sube a bola Lucía para Mili. Mili a fondo de pista para Cami, que non fai un bo control, perde a bola. Sale velocidade agora o equipo visitante, non perde a bola sin chegar a exixirlle a Sara. Nayara intentando xogar a bola. Boa prisión a xogadora Ponteareas que intentaba interceptar esa bola antes de que pasase o campo. Conseguiu no Nayara Bamonde. E xa xoga de novo o Raxoi coa bola no seu dominio para intentar marcar un tantiño que poida elevar un pouco a diferencia no marcador, que por agora non está sendo para nada abultada e para nada facendo referencia ao que se está vendo na pista, non? Ese dominio do Raxoi non se está vendo reflectido no marcador, e isto pode ser unha baza moi importante para Ponteareas, que nunha xogada de transición, nun erro individual de algunha xogadora do Raxoi, como pode ser pode encontrar un tanto que a meta no partido totalmente. Buscaba. O plan de partido está me recordando moito do travieso que che contaba ao principio
do encontro. É unha expresión asfixiante do Raxoi, pero que non se materializa. E bueno, pois hai que afinar esa puntería e buscar machacar a porteira polo civil ou polo criminal, pero o que está claro que é un resultado moi corto e para o que estamos vendo. É certo tamén que quizás agora co ainda non están desgastadas os xogadores do Ponteareas e quizá na segunda parte sí que con un volco máis, con unha marcha máis do Raxoi incluso podría acabar de reflectir este bo xogo no marcador, non? Pero por agora os xogadores do Ponteareas facendo un bo partido, un partido que é digno do que teñen que facer, vamos. Costa sempre abrir o partido así os primeiros minutos, sobre todo a equipos que se cerran atrás e fan un cuadradiño, un rombo atrás moi baixo. E mentre lles dure a intensidade defensiva, pois bueno, pois é o que vamos a ver e o que estamos vendo. Sobre todo iso que quizáis tampouco teñen que virse abaixo os xogadores do Raxoi porque non entra a bola, digamos. No. Moralmente teñen que virse arriba porque están tendo dominio, non están tan acabando de entrar a bola, pero isto ten que vai acabar entrando. Se sigue con esta dominancia, sí, os goles... As opcións van a vir, seguro. Van a vir as oportunidades. Desde logo. Media entrada hoxe, invite. Media entrada, desplazouse un poquinho de afición de Ponteareas. Si vemos algunha quizá bastante afición visitante comparado con outros partidos, non? Tamén o ser un equipo galego, quizáis... Ahora xa era fácil. Sí, quizás non é moito trayecto como se ten que vir algún equipo madrileño, non? Hoxe era fácil, o que sí que a afición do Raxoi está moi apagada, non vexo eu moitos cánticos. Falta o bombo hoxe aquí no pabellón de Vite. O bombo, que pasa que o bombo está, que pasa que falta de dono. Non hai quen colla a batuta. Vamos ter que pedir axuda a Broncano. Ollo aí ese partido. esta xogada que busca individual Lucía que non acabo de materializar. O equipo de Laranxa aí por detrás da portería. Lara que se frea e que volve a retornar por detrás dos paus do equipo visitante. De novo, unha e outra vez, ata que decide sacar a bola para fora para súa irmán Lucía, que tras o pasivo buscaba o chut para cortar ese pasivo que reinundou ao tocar a porteira, non? Para Lucía Yáñez, para Lara, para Lucía de novo. Tenta imprimirse un pouco de velocidade do Raxoi o xogo para intentar descolocar esa defensa. Lucía intenta xogada individual, bola pita bullying, pero bueno, a bola estaba solta, penso, pero bueno, pita bullying aí Carlos Chuciño. Tamén é certo que quizás ese xogo adurmilante que están buscando as do Ponteareas está facendo bastante efecto porque o Raxoi cada vez parece que está máis con un xogo bastante tranquilo, cada vez máis non está quizá non está creando as ocasións que creou ao principio do partido, está xa con un xogo máis lento, sí, adaptándose. Sí. Está aí máis o tran-tran, bueno, pues sí, está como contagiando efectivamente do xogo do equipo visitante. Entonces Luís está penso que lles pedía que imprimiran máis velocidade a bola, máis intensidade. Aí vai Nai. Sí, ao final seguir co seu plan de partido e non verse involucrado polo que fan as xogadoras do equipo rival, vamos. Porque ao final é isto que están buscando, adormilar o partido e cando poidan sacar algunha xogada peligrosa. E por agora están facendo moi ben. Están aguantando. Falta a favor do Raxoi, saca rápido Cami para Lara imprime velocidade, xogada individual, intenta subir a pista de la sola, disparar,
perde diante dos patíns rivais e agora é Guadalupe que intentaba esa contragolpe malogrado e recupera a Lucía para Cami Venegas, a xogadora argentina do Raxoi, que intenta de novo xogar individual, que se leva o pau de Guadalupe. Saca rápido Raxoi para Nai, non deixa seguir o xogo o árbitro. Ia facer aí unha xoga de pillería sacando rápido, pero non o permitiu Carlos, que quere ter o control total do partido. Lucía, algo disparo, non atrasa para Lara para Cami. Está descansando ahora, cousa rara, 2 minutos de descanso a Mili Luis, para que colla un pouquiño de folgos para carregar estes 2 últimos minutos, probablemente. Dispara desde longa distancia de Nai, que vai do aguante. Ao final o Raxoi, queiras ou non, o seu xogo é máis desgastante que o do Ponteareas. E as 5 xogadoras que xogaron por agora no partido tamén se van a ver afectadas físicamente, porque o ritmo de xogo, queiras ou non, do Raxoi está sendo moito máis superior ao do Ponteareas, que está máis cerradiño, e polo tanto o desgaste físico tamén vai ser así. Sí, están facendo moitos menos kilómetros o Ponteareas, tamén, bueno, pues por esa plantilla corta e tal, pero sí que o desgaste físico e o despliegue físico ten que ser superior ao do equipo laranxa. Bola para Lara, atravesa media pista, apóyase Lucía para Nai para Lucía, buscará fondo de pista para Lara de novo atrasa para Lucía cambia o xogo para Cami busca arrastre, sí, bo. Pero que non colla a portería tampouco, desviou unha porteira, pero creo que tampouco iba entre os 3 paus. Agora sae rápido Guadalupe buscando esa xogada tras a portería rival de Sara Canaval. Xogou hacia fora para a xogadora número 5, Rocío Ortega, que intenta internarse na área, pero que tan pronto pasa os 3 cuartos de pista, eso é un muro infranqueable. Non hai maneira de entrar na área de Sara Canaval, que por agora non está tendo moito traballo durante o partido. Non sei se estrearía, creo que tocou unha en todo o partido. Esa bola de Lucía que se vai alta, rechazada pola defensa de Ponteareas, de novo arrastre Lucía, recupera a bola Nayara, atrás a bola, fondo de pista para Lucía, buscará unha xogada. Ui, que boa, vai ser alta. Era boa a idea. Buscaba ese pailán con segundo pau, pero non conseguiu introducir a bola entre os 3 ferros. Estamos a menos de un minuto e de momento Ponteareas está seguindo ben, Si agora quizás colleran aire no descanso, poden sair outra vez con este ritmo de partido, pero a ver como aguantan eses últimos instantes da segunda parte, quizás que sean os máis perigosos para o equipo, non? Pero por agora nada que decir ao plan do equipo visitante, totalmente acertado e executando dunha maneira fenomenal. É certo que non están tendo as ocasións que quizás pois poden acercalos máis a levarse o encontro, pero bueno, o resultado está aí, non está nada decidido por agora. E aí casi engancha Nayara esa bola alta de Lucía, falta de xogo patín atrás Lucía. Son 5 xa as faltas, sumando esta última cometida por Lucía, que bueno, pode ser outra baza máis, non? Sí. Pode ser outra baza máis que queira xogar o Ponteareas. Saca esa bola de encima Ponteareas, faltando 30 segundos para ver se colle ese rechace. Ahora falta do equipo visitante. Saca o Raxoi a bola. Está a bola en xogo, parece que estaba parado a defensa do Ponteareas. Non aproveitou aí o Raxoi, ahora faltando 15 segundos. Cami por detrás da portería. Buscarán o último disparo, seguramente aí Lara arrastra para Dulce. E faltando 2 segundos, casi aí enganchan aí final da primeira parte. Bueno, pois non hai moito máis que dicir, non? Non, eu creo que por agora, inda que gaño o Raxoi, o
eu creo que as que se sintan máis victoriosas son o Ponteareas, digamos. Bueno, pois nos vemos aí para o comezo da segunda parte. C'est pas seulement pour les bobos, nous on vient dans nos mambo. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.
and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going It's down. going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. You won't In the sky, it's a bird, it's a plane. Nah, it's just me and the damn thing changed. Live in hotels, swing on planes. Blessed to say, money ain't a thing. Club jumping like LeBron now. Boat it, order me another round. Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going down. Swing your partner round and round, and then the night is going down. One more shot, another round, and then the night is going It's down. going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget. Desde que era bien pequeña, antes de saber andar, fui del mundo la rumbera. Para mí era tan normal. Y descubrí a una suprema del teatro, despreciando a los demás del camerino. Pero la supuesta diva, por el eco de una vida que no le pertenecía, se embrujó. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando, cobra más fuerza que un huracán. Es la madre que madruga, es la artista sin cartel, con dinero sin fortuna. Ellas son divas también. No es la fama tu grandeza. Yo llego donde me la ve, canción de la E, para que tú quieres estar bien. O no sos club en Santiago, nace hubo que sobre patín que nos unió. En Vite jugamos, yo no sofogar, costi que nada más saímos a ganar. Nunca dejé de quererla yo, nunca dejé de
deixes de creer, nunca deixes de loitar, nunca deixes de soñar, nunca deixes de Reanudase o partido no pabellón municipal de Vite. Bola para o Raxoi. Coa bola Lara Yáñez. Retrasa para Mili. Mili Carrera. Mili para Nayara Bamonde. Penso que moito non vai a cambiar o plan de partido por parte do Raxoi. Vai facer un traballo de desgaste da defensa do equipo Ponteareas. E a base de paciencia pois terá que ir entrando aí arrimando e vinculando a esa defensa na portería. Disparo media distancia de Mili Duro, que se vai desviado para a parte dereita da porteira visitante. Recupera a bola Lara, atrasa para Mili para Nai. Cami fai o reverso, pasa por detrás da portería, saca a bola para Lara, intenta saque de cuchara, de novo recupera. Agora buscará o tiro de pala, pero vai desviado. Recupera Cami Venegas. Cami para Nai. Nayara ese arrastre para a porteira inspiradísima na noite de hoxe do equipo visitante. Pepita Bulín, o árbitro Carlos Chutiño. Vemos o mismo quinteto inicial por parte do Ponteareas. Un cambio no Raxoi co inicio. Comeza Nayara neste caso coa ausencia da capitana Lucía, que comeza descansando. Non sei se ten algún problema físico ou simplemente estrategia do entrenador santiagués, e parece que empeza a soar o bombo aquí en Vite. Parece que xa ten dono. Eso coito, non? Tampouco. Sigue. Temos problemas agora mismo coa cámara. Están os nosos servicios técnicos intentando recuperar a imaxe. Seguimos con esos problemas na retransmisión visual do partido, pero recuperamos agora xa a cámara para continuar co encontro, tal como deixamos 1-0 a minuto 22 do segundo tempo, e ese chut que buscaba Camila Vanegas para intentar, e ese rechace que buscaba Nayara, e que para de novo moi ben a porteira, que está facendo un traballo dignamente importante. Xa recuperamos a imaxe no pabellón de Vite. ¿Qué? Esa presión abafante agora de Mili Carrera, que conseguiu que pisase o pasivo. De novo pedindo tempo Chouciño, que quere ser o doño do encontro no día de hoxe. Non deixa sacar rápido, non lle dá chances ao Raxoi para que enganchara aí esa bola Nayara. Recupera de novo Raxoi, que está moi intenso nesa presión defensiva. Saca a bola como pode a porteira visitante. Recupera, busca un pase largo o equipo ponteareano. Recupera Cami fai esa boa xogada individual.
Ese non- un contra un non pode convertir Mili. Non acaba de materializar esas ocasións clarísimas, vamos, que está tendo Raxoi, porque xa tuvo dous mans a mans directos, un de Mili e un de Nayara neste inicio da segunda mitade, e agora Lara buscando ese pailán, sorprendendo a porteira, que por agora nada que decir dela, impecable neste partido. E agora ese fallo que pode aproveitar xogadora Cristila íbase, pero non pudo desfacerse da defensa de Mili, que recupera a bola, e agora Lara atrasa para Mili. Mili busca esa cuchara dura, pero se le dio tiro moi baixo e intercepta a defensa. interceptou no copatín como se dunha porteira de balonmán se tratase. Sacou unha copé dunha maneira moi axeitada, e agora Nayara que buscaba introducir esa bola. Mili empeza de novo esa tiro de pala que a ver casi lle dá o susto a porteira visitante, e o árbitro pita bullying. Limpando o cristal, o plástico transparente ese do casco que usan as porteiras co sudor. Así que é certo que pode impedir certa visión baixos paus e tempo de descanso, non? Para repoñer forzas no pabellón de Vite, que quizás sexa unha mera distracción para… Sí, con esto, con os tempos mortos e tal, pois mira, van collendo aire, non? Efectivamente. Non lle interesa este tipo de estas accións ao Raxoi, porque o que quere poñer un ritmo alto de partido para desgastar esa defensa. De novo o enésimo tiro de Mili Carrera, esta vez desviado, retrasa de novo Cami para Mili, outra vez amaga coa cuchara, ahora intentarán un Cami e vaise alta e desviada esa bola. Pita a altura Carlos Chouciño. Con a bola en xogo o equipo roxiblanco. Boa intercepción. Boa recuperación de Mili. Atrasa para Cami e gol! Golazo. Gol de Cami Venegas, que despois de intentalo por activa e por pasiva, por fin, 6 minutos despois do inicio desta segunda parte, o Raxoi pon o segundo tanto no marcador. Fai o cambio de Nayara por Lucía Luis Aceituno e saca o Ponteareas, tira desde a súa casa. Sí, intentando sorprender rápidamente, e agora con Rocío Ortega, quizá unha xogadora con bastante calidade, que consiga aí zabullirse desa presión do Raxoi, pero que é abafante recuperar rápido a bola para ese chut. O primeiro pau que buscaba Lara Yáñez, pero que non o permitiu a gardametas, que xa no día de hoxe leva 2, e xa son 2 a diferenza no marcador no día de hoxe a favor do equipo local, que sigue poñendo parte do seu esforzo para intentar aumentar ainda máis esta diferenza. Familia agora para o fondo, non recibe da maneira máis axeitada, da que continúa co poder da bola, que retrocede no para Mili, e ese chut hacia a xogadora Lara Pérez, e de novo Camila, que buscaba sorprender polo mesmo costado a porteira de novo. A veces recupera o Ponteares, intenta salir en velocidade a xogadora número 28, Priscila, atrás, recupera Cami, que ten un contra un claro contra o porteiro, que non define. Foi unha mala decisión ese tiro de Cami. Sí, buscaba quizáis ese caño que lle saiu antes, porque a porteira sí que é certo que xoga ca rodilla esquerda bastante no aire,
e buscou sorprender da mismo xeito que o fixera no primeiro tanto na súa conta particular, pero non conseguiu neste caso resolver a xogada con gol. Pasa Lara por detrás da portería, intenta apoyarse ahora, apóyase en Lucía con Lara. Lara apóyase en Cami, en Mili. Mili intenta xogada individual, vaise a trancas e a barrancas, pero sin claridade de ter unha vantaxe para poñerse diante de Dulce. Recupera o Ponteareas, que busca un pase, sacar a bola do seu campo rápido, e desfaise dela. Ahora hai un paraón, pode ser Mili que se vaya e non chega a fin a bocina. Sí, buscaba ese chut. A xogadora Rocío Ortega quizás está sendo a máis protagonista. Digamos, ollo ahora, boa estricada doblemente, que a porteira… Que boa intervención de Dulce. Sí. Está sendo providencial neste encontro para manter o resultado que estamos a ver, porque as ocasións están sendo moi claras e a porteira se está solventando con digna calidade, digamos. ¿Qué pitaron ahora? Tempo morto, parece, sí. A repoñer forzas. Agora quizás vemos un pouco máis ao entrenador de Ponteareas, que está un pouco máis disgustado con este gol, intentando ainda así dar ánimos ás súas xogadoras. O partido vai 2-0, o partido está ainda moi aberto, quedan 16 minutos. É certo que a dominancia do Raxoi está sendo moi evidente. As ocasións do Ponteareas, totalmente o contrario, están sendo moi escasas, pero isto é hockey e non está nada decidido. Sí, aquí, pues mira, a nivel de faltas, o local leva 3-6. Bueno, que tamén non creo que cheguemos por parte do Ponteareas a que poida tirar esa décima falta, pero bueno, a ver que instruccións dá ahora o adestrador do Ponteareas, que tamén é unha persona, un histórico do hockey galego. Xa estaba no Vigo Stick fai como uns 30 anos. Este é un home que leva moito hockey nas súas costas. Sí. Desto sabe un pouco. Sí. Ahora na súa pista o Ponteareas, que saldrá desta presión abafante mediante un chut que intentaba recibir a xogadora número 18 e Lara Pérez, que non conseguiu permanecer co posesión. Xa de novo pro Raxoi, ese chut directo, que xa de novo Mili agora presionando a toda a pista xa. Unha presión, duro pago agora. Pito posesión, o chuciño saca rápido Raxoi, acción individual, ese un contra un de Mili que se vai desviado, que a pesar dos goles recibidos a porteira do Ponteareas está inspiradísima. E bueno, pois outra máis. Sí, xa van varias, parece quizáis un pouco máis o inicio do primeiro tempo pasado, que arrancou o encontro con bastante intensidade por parte do Raxoi. Despois, co paso do tempo, sí que se foi adurmilando un pouco o Raxoi, con esta, ao xogar a defensa zonal, o Ponteareas pois foise contaxiando un pouco desse estilo de xogo, e agora parece que nesta segunda etapa do partido, pois sí que coas instruccións de Luis Aceituno no descanso, pois parece que o Raxoi está volvendo a coller esa intensidade inicial do partido, non? Bola a fondo de pista para Lucía, busca unha compañeira, unha topa atrasa para Mili. Mili amaga o disparo a mitad de pista, ora cuchara de Lucía, que non consigue, para co casco Dulce. Son moi espectaculares esas paradas. Sí, a porteira está totalmente hoxe sendo a protagonista do encontro, podría decirse incluso por parte dos dous equipos, porque tampouco estamos vendo un claro protagonista tampouco por parte do Raxoi. No. Pero a porteira sí que está sendo fundamental neste encontro. Sí, probablemente é ese o MVP de hoxe. Sí, hoxe eu creo que se vai levar o premio.
Xoga ahora os primeiros minutos Uxía Fuentes por parte do Raxoi. Falta de 14 minutos aínda para que remate este encontro con 2-0 no marcador. Chut de Mili que intentaba primeiro Lucía, despois Cami. Ese remate na portería e que recupera a bola. Quitoulle posesión a Mili. A xogadora do Ponteareas, número 28, perdendo a bola fronte a Mili Carrera. Queixábase aí Lucía dun empuxón que non viu Carlos Chouciño e ese é increíble como están sacando esa bola do pozo portería a base de chut. A base de reventar bolas arriba como poida. O clásico patadón para arriba de fútbol. Sí. Pues salimos, Esticazo para arriba e o que se poida. Presiona Cami esa salida do Ponteareas. Bueno. Séptima falta agora. No, cuarta falta, sí. Do Raxoi. Non creo que vexamos a décima por parte de ningún equipo, pero bueno. Ainda queda moito partido por ver. Ben, esa intercepción por Camila, que pode sacar a contra ese 3-2. Camila Uxía con esa bola no centro. Uy, casi se estrena Uxía o que sería o seu segundo gol na Hockey Plata, porque foi un par de jornadas, penso que… Sí, un tanto de no, hai un tanto de Uxía, ambas no mismo partido que se estrenaron esto que Liga Plata esta temporada. Xoga polos exteriores pola periferia o Raxoi. Agora é Lucía que se intenta internar con esa xogada individual. Esticazo o Chan queixándose de unha posible falta, quizás, durante un partido que non está tendo demasiadas discusións arbitrais, eu creo bastante acertado por parte de Carlos Chouciño. Sí, un partido bastante limpo tamén. Uxía filtra ese pase para Cami. Levanta a cabeza Cami buscando unha compañeira da cota o pa en Mili en fondo, ao final, en medio campo, amaga coa esa cuchara que tapa a Guadalupe. Van ser uns cuantos moratóns nas pernas as xogadoras do Ponteareas tamén, porque están interceptando tiros e algúns deles bastante altos. Ollo agora Mili aí, que parecía que podía perder a bola, recupera unha Uxía Fuentes para Lucía, que devolve para Mili, intenta ese chut pase, digamos, para Nayara, que non conseguiu acertar con ese remate. Sale coa bola controlada a xogadora Rocío, intenta a xogada individual, pasa por detrás da portería, falla unha visita a Sara Canaval, que facía tempo que non a enfocaba a cámara. Sí, porque agora, como non sexan uns contos, a bola por agora non a está vendo, aínda que agora sacou ben a luva a esquerda. Sí, agora recordoulle a xogadora Ponteareas que aínda tiña que estar no partido porque quedan 10 minutos e isto non está para nada decidido aínda. No, sí, en calquer momento, calquer xogada así un pouco tonta, se meten un gol e xa, oye. Sí, un 2-1 é un… Sí, un 2-1 é un resultado bastante perigoso. Que che veñan unha tarxeta azul ou calquera incidencia do partido que non esperas, bueno, pode ser complicar, é un resultado bastante corto para o que estamos vendo. O Raxoi, obrigado Raxoi a ir a por máis. Boa xogada de Lucía, levando esa bola por detrás da portería, intentando cruzala. Perde stick ahora Lucía. Nayara busca tiro, para de novo coa careta Dulce, que parece que se queixa aí un pouco a defensa das súas compañeiras, porque a verdade é que está facendo un encontro fenomenal. Ollo esa pérdida, non se esperaba esa bola, eu creo, a xogadora
Aldara Pérez aí esa pérdida e non estuvo atenta para poder xerar peligro nesa ocasión. Tras unha boa defensa do Raxoi. Tempo morto, penso que ahora solicitado probablemente por Luís, porque estás con un par de accións que non le debeu de gustar moito. Non, por parte do Pontearea, sí. Que quizás quere intentar dar aire. Sí, non sei, quizás agora pode servir unha, non sei o que ten planeado quizás para o final do partido, quizás un cambio de papéis ou buscar un pouco un pelín máis de intensidade, ainda que eu creo que co ritmo físico vai ser un pouco complicado, non? Pero bueno, ahora quedan 9 minutos e vai chegar un punto co mellor o Pontearea o que tenga que arriscar. Sí, buscar algunha pase largo, deixar algún xogador a xogadora máis talentosa que teñan descolgada pois pola área, polo punto de falta directa do Raxoi, aínda que estén defendendo, para, bueno, pues para obligar a que non suba tanto o Raxoi, en calquer recuperación rápida poder soltala e sempre provocar un contra un ou unha xogada así que lle dé un poquinho de chance para poder meterse no partido. Veremos agora as bazas que usa o entrenador visitante para arrimarse un pouco eses dous tantos que por agora son os que dominan no encontro por parte do Raxoi. Cara na valla dereita a xogadora Nayara para a súa compañeira Lucía Yáñez. Xoga de novo para Mili, ataque estático, posicional do Raxoi, buscando unha boa clara oportunidade de gol. Disparo desde medio campo, atención, porque ahora sí que pode haber un xogada clara para o Ponteareas, pero sin complicacións para Sara Canaval. Quizá se precipitou un pouco, non, a xogadora Aldara Pérez, que iba totalmente vantaxe, ela sola cara a portería e quizás se veu un pouco atosigada pola defensa que lle viña detrás e probou o chute rápido. Sí, porque viña Mili aí como un tiro, sí. Uxía coa bola, retrasa para Mili pasa rápido para Lucía, dispara duro, Lucía desviado, recupera a bola Guadalupe xa pases largo hacia xogadora Rocío Ortega, que perde a bola, de novo un novo comezo, falta, novo comezo para o Raxoi. E octava falta que a falta de 8 minutos. Pode ser que veamos a décima. Puede ser. Ainda así o Raxoi a este tempo de encontro sigue con unha presión altísima. Con tampouco unha rotación de banquillo amplísima, está aguantando o partido perfectamente e con un claro dominio físico. Sí. Ese chute tras portería de Nayara que buscaba ese rechazo de Uxía propio da xogadora que chutou, porque esa araña que as atrapa todas na área e que neste caso foi a que intentou ese chute tras o paso por detrás da portería. Ahora pode ser que Lucía volve a intentar outra vez, choca con muro Ponteareano. Uxía ahora internase pola banda e intenta esa cuchara moi baixiña. E agora intenta, vai aventura a xogadora Priscila, que casi lle sale. Acaba ese reverso tras portería e non conseguiu o seu obxectivo. Posesión, saca, non lle deixe sacar Rocío rápido a Mili. Temos 7 minutos do encontro, 7:22 para ser exacto, nos que o Raxoi ten que intentar isto, eliminar estes fallos que poidan dar algún que outro chance, porque agora
A xogada. Gol de Rocío Ortega, un fallo na posesión da bola do Raxoi, orixinou esta clara ocasión do Ponteareas que lle pode complicar e moito o partido as de Luis Tuno. Xogadora Guadalupe, unha xogada pola banda dereita estupenda, a verdade, incluso dúas xogadoras e ese pase, o segundo Pau con un remate espléndido, nada que dicir. E que Sara Canaval, das primeiras que se encontra, a primeira que se encontra xa dentro da rede, porque poucas tuvo para quentar, porque a primeira que se atopou dunha maneira máis clara acabou dentro da rede. A ver si esto sirve para que o Raxoi aumente o ritmo, para que se vexan que apuradas e que podan ter máis, que se poden ser máis certeiras de cada gol, porque oportunidades sí que tiveron unha chedelas. Posesión de Carlos, saca, perde a bola rápido, xoga a bola rápido Raxoi, pero sen claridade, recupera Ponteareas. Cuidado que estas xogadoras horas vendo que están aí sí, a poden vir arriba. Agora a clave está esa, está a ver a quen lle sirve máis como punto de inflexión este gol. Se o Ponteareas para virse arriba e intentarlo con todo, buscar ese empate, ou o Raxoi para decir, oye, que están aí, hai que dar a cara. Por agora parece que o Ponteareas lle engadiu unha marcha máis e que quere ir un pouco máis polo encontro, non? Esa defensa, ainda que, bueno, o plan do partido por parte do Ponteareas parece o mismo. Oxo, esa internada por parte de Mili, que está tendo moitas o Raxoi e que a diferencia do Ponteareas, que tuvo unha e a materializou, o Raxoi está aí costando bastante máis. Falta a novena do Ponteareas. Agora sí que parece que se ve bastante clara a décima, non? Sí, Ten que facer porque o Ponteareas ten que apretar e vai nunha destas, sí que probablemente. Sí, ahora o Ponteareas ten que intentar roubar bolas, se abaixo se arriba, pero nunha destas a falta pode caer en calquer momento. Xoga agora Lucía, que pedía falta de novo. Parece que se está vindo un pouco máis tras este gol un pouco baixa de moral, pero bueno, ten que seguir insistindo agora e deixar un pouco de lado quizás o arbitraxe para tentarse subir unha marchiña máis que lle fai falta o Raxoi agora para asegurar ese resultado, non? Sí, e de cuidado con esos tiros lonxanos que non che collen un rexeite, que poden orixinar unha contragolpe claro tamén. E agora esa bola que buscaba a xogadora Aldra Pérez non conseguiu, retomou a bola de Áñez. 5 minutos do encontro nos que o Raxoi ten que apretar e defender se quere levarse o encontro, que por ahora está nas súas mans, pero que se aferra aínda o Ponteareas. Intentaba coler esa bola aí Lucía por debaixo das pernas da defensa, recupera de novo Mili, pasa por detrás, tentou así un pase moi esquinado hacia Nai, que non pudo facer un bo control. Ahora de novo tiro duro de Mili Carrera, e o Raxoi que xa se queda en campo contrario facer esa presión, e os xogadores de Ponteareas se sacan a bola de encima e intentan coller un rechace na área contraria. Bueno, Ponteareas o que intenta, que parece que está tendo un pouco máis de bola nestes últimos instantes tras o gol e que quere ir a polo empate. Sí. Quizás décima falta. Sí. Décima falta. Momento clave do partido, esta falta directa fundamental pro Raxoi se quere que acabe dentro e como a falle pode ser un punto de inflexión para o Ponteareas virse arriba, porque últimamente nos últimos minutos o Ponteareas está apretando dentro das súas posibilidades, está apretando o que pode. Veña, ver unha porra, quen tira a falta? Eu creo que a tira. Eu voto por Mili. Eu tamén voto por Mili. Eu estaba entre Mili e Lucía, pero penso sí, pero parece que colleu ali un pouco a bola, xa se adueñou un pouco e eu creo que é a que vai intentar despexar un pouco a nave do Raxoi hacia a victoria.
Pois a ver como resolve esta situación o Raxoi. Pois vai ser Lara, sí. Vai ser Lara. Nada, non xogues a lotería este ano que non nos vai tocar. Nin a primeira opción nin a segunda que tiñamos pensada, Fallou. Fíxenos Tal aí. como ten o día dulce, pois a ver si sigue de dulce. Ollo, esa seguridade baixo os paus que parece ter a porteira. O manopla arriba, buscaba o caño. Paradón. Parada, no desbota a oportunidade o Raxoi que lle toca sufrir estos 4 minutos. E que o Ponteareas agora ten que ir con todo, Agora o Ponteareas vai se vir arriba e intentalo con todas as bazas que lle quedan e a pouca enerxía que deben ter estas xogadoras porque están facendo un partidazo. Cami por a banda esquerda descarga en Lucía Yáñez. Lucía busca unha oportunidade, non atopa Mili que tira duro de novo, rebota o rexeite nas espinilleras do equipo visitante e hai loita entre dous, sinalado por Carlos Chouciño. Para a capitana que saca atrás para Mili, que parece que intenta agotar un poucos minutos ao final. Parece que non vamos ver a disputa de minutos por parte de Inés Temprano. Esta xogadora que parecía que podría ter os seus primeiros minutos de temporada vai tocar esperar por a vela en pista porque quedan 3 minutos. Eu creo que tal como está o partido non vai. O resultado non é momento de facer experimentos. Non, eu creo que Aceituno tiña outra visión de encontro cando chegou aquí ao pabellón de Vito xa 7 da tarde, pero partido afrontado con moi ben, usando moi boas bazas por parte do Ponteareas, vamos. Sí, ahora a defensa do Ponteareas subiu un pouquiño máis para buscar esa altura. Sí, non acaba de facer unha presión altísima, pero sí que parece que teñe máis ganas de ir a por de morder aí, E agora non pudo controlar aí ben Cami ese maravilloso pase de Mili Carrera e agora intenta salir coa bola controlada as xogadoras da provincia de Pontevedra. Recupera Mili busca unha xogada. Ollo, ese caño. Sí. Que bocaño, pero bueno. Xogada con clase aí que buscaba Mili, que non conseguiu efectuala, pero que sería un auténtico golazo. O golazo da xornada, desde logo. 2 minutos para o final do encontro. Pasa Lara Yáñez por detrás da portería, descarga a Lucía. Lucía busca, levanta a cabeza, non atopa, detrás para a súa irmá de novo. Lucía ahora intentaba unha xogada individual, Lucía que non lle sale, descarga o xogada ahora o Ponteareas que ten unha nova oportunidade de empate. Eu creo que agora ten que intentar guardar a bola o que poida e cometer os menos fallos posibles porque o Ponteareas está aí. Un mal rebote, un mal rechace e como acabe a bola dentro, isto pode ser dramático, Sí, a verdade que sí. O Raxoi necesita esos 3 puntos para poderse clasificar a Copa Princesa, que creo que dan acceso aos 3 primeiros clasificados e faltan 2 ou 3 xornadas para o final da primeira volta. Ollo esa bola ahora para Mili, saen as dúas Lucía e Mili, impactou a bola de golpe, último minuto de alta intensidade no pabellón de Vite, no que o Raxoi domina por un tantiño solo e que quere intentar levarse o encontro. Ollo esa galopada de Lara Yáñez agora pola banda dereita para Mili, que parece que calma un pouco o xogo para que se termine o partido e poder ir ceando con unha victoria nas súas mans. Ui, que boa parada outra vez de novo de Dulce, con Breiro pudo desviar esa bola e ahora recuperou aí Lara. 27 segundos para o final, ahora sí que hai que dormir a bola e que non a cheire o equipo de Roxi Blanco. Sí, eu creo que agora xa hai que dormir o partido, non pode. A posesión eu creo que xa pode aguantar estes 14 segundos e rematar.
Ben aguantada y a bola por parte de Lara y esto va a ir para as manos do Raxoi, pero con un resultado axustado, Partido traballadísimo por parte, sobre todo, do Ponteareas, que con 5 xogadoras de campo plantoulle cara a todo un Raxoi equipo do ano pasado que Liga Iberdrola e ocasións innumerables desbotadas por parte das equipas compostelano e coa unha grandísima, sí que oficialmente MVP do partido, a porteira do Ponteareas, Dulce. Sí, por calidade tremenda que demostrou hoxe baixo os 3 ferros para poñer este resultado que eu creo que toda a xente que está aquí no pabellón non esperábamos. No, esperábamos máis goles do Raxoi, que pasa que, bueno, pois o mesmo que che dixen ao principio, un partido moi parecido co de Vigo co Traviesas, o Raxoi costalle moitísimo materializar e un problema que, bueno, pois se anunciase novos fichaxes e a ver si as novas incorporacións poden fin a este problema xa crónico de toda a temporada, dunha falta unha falta goleadora bastante clara. Falta aí ese killer que acabes de meter os tantos decisivos nestes partidos que tanta falta fan despois de pelexar con tanta intensidade estes partidos que queiras ou non, é un equipo de alta da tabla contra un equipo baixo e son ser os partidos máis complicados porque son esas defensas cerradas que non estás acostumbrados a atacar e que moitas ocasións poden se atragantar para estes equipos máis altos na tabla. Bueno, pois hasta aquí, non? Que che parece? Deixamos o encontro esta victoria do Raxoi, non? Último encontro do ano aquí en Vite, penso. Sí. O sea que Sí, é o último xa. O ano que ven aquí andaremos. A proseguir con esta OK Liga Prata. Veña, un saludo, hasta logo. Just a small town girl, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit.